ACB na súa visita ao Barcelona no Palau Blaugrá. Sen opcións desde o principio, o equipo santiagués moi mal en defensa perdeu por 24 puntos de diferenza, 176. Juan Carlos Navarro escribiu o guión do partido nos primeiros 10 minutos. O escolta, con 12 puntos nunha serie inmaculada de lanzamentos, mostrou o camiño aos seus para atacar a defensa do Obradoiro. Unha defensa endeble, unha defensa que lle permitiu ao Barcelona conseguir, por primeira vez na presente liga, a cifra dos 100 puntos. Navarro atopou en Ante Tomic 15 puntos e 28 de valoración, o seu gran aliado para poñer distancia no resultado e afrontar un encontro plácido e resarcirse así dos insabores da competición europea. Pasado a rinque inicial, onde o Obradoiro, co acerto de Whittington, 20 puntos, mantivo a figura, o resto do encontro foi máis unha pachangada que un partido da ACB. O Barça chegou aos 26 puntos de vantaxe e logo deixouse levar. Os dous equipos entraron nun xogo de intercambio de canastras para que os xogadores engordaran números particulares. Para o Obradoiro, acabou o Nadal. Ten unha Costa de Xaneiro decisiva para o seu futuro na ACB. Polo visto no Palau, en los derradeiros encontros, ten moito por mellorar.